As praias galegas están cheas de bañistas cheos de cartos e pertenzas valiosas, e os ladróns sábeno ben. O perigo pode vir de calquera lado e unha refrescante molladura pode acabar cunha denuncia ante a Garda Civil. Por iso, hai quen toma as súas medidas para evitar que os amigos do alleo se fixen nas súas pertenzas. O truco máis simple é tapalas coa toalla, un clásico. E podemos sofisticar a técnica dobrándoa, como neste vídeo, a ver se isto reforza a protección. Pero tamén hai quen traballa máis os seus métodos de engano aos cacos. Por exemplo, esta muller enterrar súas cousas dentro dunha friameira. Para marcar onde están e non ter problemas para atopar o móvil cando a chamen, incluso sinaliza o tupper cunha chancleta. E coa tecnoloxía que existe hoxe en día, hai quen perfeccionou a idea imprimindo en 3 dimensións esta especie de parafuso. Cando está soterrado é casi imposible extraelo e ten unha chave para deixar a salvo as chaves do coche. Con todo, hai solucións máis cativas, como envolver os cartos nun cueiro como se fose un refugallo. Se empregamos xarope de chocolate, a efectividade multiplícase na mesma medida que o noxo que lle pode producir ao ladrón. Iso sí, se non empregamos este truco con coidado, a nosa carteira pode rematar no cubo do lixo. E que moito coidado, efectivamente, co inxenio nestes trucos. A ver, Bernardo, que din as forzas de seguridade? Cando se soen producir estes furtos? Pois os cacos volven a topar no noso litoral o escenario ideal para actuar un verán máis. Buscan zonas populares como Boiro, Rianxo, A Coruña, Ferrol, Arteixo ou Moaña nas Rías Baixas. En praias de Vigo, como Samil ou Ovao, rexístranse unha media de 4 roubos diarios entre o 15 de xullo e o 15 de agosto. Pero o certo é que teñen predilección por praias máis pequenas e sen moitas casas de redor, porque saben que poden actuar sen ser vistos. Cale o modus operandi? Pois adoitan ser furtos por descoido cando os bañistas estamos na auga. Mesmo algúns cacos fanse pasar por bañistas para pasar pois máis desapercibidos. No coche e na toalla as propiedades quedan moi desprotexidas. Teñan en conta e calquera pode ir sen que nos enteremos. E onde rouban máis? Pois nos coches, onde aproveitan moitas ventas baixadas esquecidas por despiste. É mellor pechalo manualmente para que non sexan efectivos así os inhibidores de peche automático. E cales son os obxectos máis roubados? Teléfonos móviles e carteiras, chaves de casa e do coche, e nos aparcadoiros a porque van a polas tabletas e dispositivos electrónicos, documentación, cartos en efectivo e tarxetas bancarias. Así que toca insistir nas pautas, nada de valor á vista, que alguén quede vixiando por quendas, pechar ben o coche ou utilizar camuflaxe, como botes falsos de crema ou cueiros de bebés. Limpos, Sábeno ben, por exemplo, en Carnota. A xente que rouba sabe as horas mortas de vixilancia e aproveita todo o que pode, pero souberon facer fronte a iso, verdade, Óscar? Ti vas a axudar. Verdade, Bernardo, é que estamos aquí, perdoa, porque estamos aquí botando un ollo por a praia, aquí en Carnota, verdade, Suso, que xa non sabedes quen é policía e quen é reporteiro, compañeiros, porque estou completamente mimetizado, camuflado aquí con vos para facer esta vixilancia que facedes sempre desde aquí, por exemplo, nesta duna, verdade, Suso? Sí, este é un sitio típico no que cando estamos de patrulla, pois nos asomamos aquí a esta pequena duna para controlar un pouco todo o areal de Carnota, que este todo tranquilo e que non haxa incidencias. E de momento os areais están tranquilos, é a zona dos coches e os aparcadoiros que están aquí ao lado os que teñen un pouco máis de perigo, verdad? Sí, aquí concretamente pola mañán, era unha primeira hora da mañán e a última da tarde, era unha zona fai anos xa, que o temos medio xa solucionado, pero antiguamente viñan cando había poucos coches, pois acercábanse aquí os cacos a roubar no interior de vehículos. A roubar no interior dos vehículos, amigos, é sempre tendo en conta os vosos horarios, non? Porque sabían perfectamente cales son os vosos horarios cando facedes o cambio de patrulla e todo. Sí, tuvemos aí un par de anos que nos tiñanos estudiados os horarios de cambio de turno a mediodía, que cando se producían as incidencias, e despois a última hora da tarde, de que nos rematábamos o servicio. E agora como tedes que facer? Claro, polas tardes tedes que aumentar un pouquiño aí o turno. Nada, agora a mediodía solapámonos, os de mañán cos de tarde, no verán, agora, nos meses de julio e agosto e hasta mediados de setembro, ampliamos o servicio hasta máis tarde. Ata máis tarde para estar, amigos, para que estean presentes sempre que a xente se vai da praia, e así non hai perigo porque xa marcha todo o mundo e as cousas quedan no seu sitio, compañeiros. Nós quedamos aquí vixiando, Suso e máis eu. Hoxe son un pouco policía aquí en Carnota, compañeiros, así que aquí vos deixo vixiando na praia de Carnota. Pois os que vayan hoxe a Carnota, 12:32 minutos, grazas, Óscar, sentiránse sen dúbida moito máis seguros. Imos a conectar xa